Os premios PEL da Deputación da Coruña chegan este ano á súa 7ª edición e fano batendo ademais récord de participación, cun total de 127 candidaturas presentadas por empresas e persoas autónomas de toda a provincia. A convocatoria, promovida polo organismo provincial, consolídase así como un dos principais recoñecementos ao emprendemento e a innovación empresarial de Galicia. O pasado 16 de maio pechábase o prazo de presentación de candidaturas e agora o xurado será o encargado de valorar todas as propostas, que optan a un total de 75.000 euros en premios. Como en edicións anteriores, as candidaturas distribúense en 3 categorías: iniciativa emprendedora, a que houbo 31 candidaturas presentadas, traxectoria empresarial, con 79, e proxección e innovación sostible, a que se presentaron un total de 17, esta última a proposta do propio xurado. Ademais dos 3 premios principais de 20.000 euros cada un, o xurado acordou conceder 3 accesis de 5.000 euros a empresas cunha especial relevancia e impacto no territorio. Os gañadores desta edición de 2025 dos premios PEL daránse a coñecer nunha gala oficial que se celebrará o vindeiro 20 de xuño no Campus Tecnolóxico de Cortizo, no concello de Padrón. O acto servirá para recoñecer públicamente a contribución das empresas ao desenvolvemento económico sostible da provincia e permitirá ademais fomentar o contacto e intercambio de experiencias entre as candidaturas participantes.